Continuamos falando de tráfico porque a DXT inicia mañá unha campaña especial para a vigilancia das distraccións ao volante, das que a máis habitual e perigosa é, sen dúbida, usar o teléfono móvil. Durante toda a semana haberá controis en calquera tipo de vía co obxectivo de concienciar os condutores sobre os riscos que implica desviar a atención da estrada. Iria Soengas. Sí, porque só durante 10 segundos pendentes do teléfono percorremos uns 300 metros desconectados da estrada e non somos de todos conscientes do risco que implica. Tráfico multa cada semana en Galicia uns 18 condutores e durante o ano pasado sancionaron preto de 6.500. Consultar o móvil é a principal distracción ao volante para que se fagan unha idea a causa directa dunha de cada 5 mortes en accidentes en España. Así que cando conducimos pola seguridade propia e a dos demais, o móvil mellor fora do alcance. Non será porque non o repitan. Usar o móvil mentres conducimos é unha das principais causas de accidentes. Con todo, repetimos unha e outra vez. Cualquiera, el que diga que no es porque no lleva móvil. Porque llegas, te llaman, te mandan un WhatsApp. Sí que se usa moitísimo, máis do que se debe. O móvil, as tablets, de todo se ve. Desde o camión vese moitas cousas. Van coches delante mía y están así con el móvil o chateando, y yo desde arriba, como voy en autobús, los veo, porque claro, me queda mucho más alto, y veo que están así con el teléfono, sí. Mismo amigas, a veces cuando conduzo, que estou ao lado e elas conducen, utilízano. E dixo, dame o móvil a min, que che miro eu, e ti sigue conducindo. É unha infracción grave que está sancionada con 200 euros e a retirada de 3 ou 6 puntos do carné en función de se o levamos nas mans ou manipulamos cando está colocado no soporte. Creo que son 6 puntos e 200 euros, creo, ou algo así. Pero sobre 200 euros me parece que es y no sé cuántos puntos. O peor de todo serán os accidentes que hai por culpa deso. A multa sería o menos. Conciencia aos condutores dos riscos de desviar a atención da estrada é o obxectivo da campaña especial da DXT. Haberá controis toda a semana e en calquera tipo de vía. Buscan reducir a sinistralidade. O ano pasado, usar o teléfono foi a causa directa do 22% das mortes en accidentes nas estradas galegas.